Este xa segundo acto de celebración do 50 aniversario do Grupo Ornitolóxico Galego Sociedade Galega de Historia Natural. Pois foi con ese nome como nacimos hai 50 anos e dende aquela levamos todo este tempo estudiando, divulgando e defendendo o patrimonio natural galego. Esta historia comezou alá por ano 1973, o 31 de agosto dese ano, o Goberno Civil da Coruña, en aplicación da Lei de Asociacións do ano 1964, acorda inscribir legalmente o Grupo Ornitolóxico Galego. Para que nos fagamos unha idea do adiantado seu tempo que foi esta decisión, podemos sinalar que tardouse prácticamente un cuarto de século en que houbera unha Consellería de Medio Ambiente en Galicia ou un Ministerio de Medio Ambiente a nivel estatal. Entón, esa é unha dos sinais de identidade tamén da Sociedade Galega de Historia Natural, ir sistemáticamente adiantado o seu tempo, en moitas ocasións, un cuarto de século, como veremos en máis puntos. Unha das primeiras actividades que fixo como tal o Grupo Ornitolóxico Galego foi preocuparse evidentemente pola distribución das aves, e aí unha foto desa primeira excursión á Serra do Courel con eses pioneiros alá polo ano 1973. E esas iniciativas tamén se reflicten nesta ficha desas primeiras que se fixeron, unha ficha de recollida de datos de niños de aves, o anverso e o reverso, coas instruccións de como cubrilo e como registrar a fenoloxía e os datos de reproducción das nosas aves. E iso estaba xa reflectido neses estatutos orixinais do Grupo Ornitolóxico Galego, que era, os obxectivos son o estudio científico das aves, no que se inclúe determinar as especies, o número das mesmas, a distribución xeográfica, súa ecoloxía, as migracións, o anelamento, neste caso, en coordinación co Centro de Migración das Aves e co seu referente. Pero hai un punto que xa estaba neses primeiros estatutos do Grupo Ornitolóxico Galego e que nos poñen claramente de manifesto que os seus obxectivos iban bastante máis aló das aves, porque decía o estudio da natureza en xeral, mamíferos, insectos, vegetación, e difundir estes fins o máximo posible e procurar conseguir a protección da natureza. Xa estaba neses estatutos. E xa estaba tamén nun deses primeiros materiais do Grupo Ornitolóxico Galego, con este cartel que sabía que a natureza en Galicia está e fala dos bosques autóctonos, fala, claro está, da pita do monte en perigo, de que non había espazos naturais protegidos, o exterminio das aves de presa, a industrialización indiscriminada, as mareas negras ou unha legislación insuficiente. Isto claramente nos amosa que a súa visión era bastante máis ampla. E iso, aí está ese xermo do nacemento ou da reconversión en Sociedade Galega de Historia Natural. E o podemos ver neste manifesto conxunto do ano 1976. Xa en maio de 1976 fálase de que a Xunta Directiva do Grupo Ornitolóxico Galego é a Comisión Xestora da Sociedade Galega de Historia Natural e un manifesto preocupado pola eucaliptización e a instalación de plantas de celulosa en Galicia, máis alá de Pontevedra, porque se planexaban varias máis. Entón, aí estaba xa emerxendo ese tránsito do Grupo Ornitolóxico Galego á Sociedade Galega de Historia Natural, que se constituí, pois eso, ao longo do ano 1976. Na actualidade, a nosa asociación ten 4 delegacións, 6 seccións e un museo. As delegacións por orden alfabético nas Mariñas, en Ferrol, en Ourense e en Pontevedra. Ese Museo de Historia Natural, radicado en Ferrol. Tamén por orden alfabético, unha sección dedicada á Antela, a astronomía e contaminación lumínica, entomoloxía, herpetoloxía, mamíferos mariños e, por último, por orden alfabético, pero originalmente unha das primeiras, a sección de ornitoloxía. E ese é o noso lema. O noso lema é estudar, divulgar, defender e conservar
Todo isto, memoria destes 50 anos, ou de feitos moi salientables destes 50 anos, podíase organizar de moitos xeitos, pero organiceino máis ou menos en función dese lema da asociación, estudar. Pois bueno, nacido como grupo ornitolóxico galego, unha das primeiras actividades e a que leva máis tempo ininterrumpidamente facéndose son os censos de aves acuáticas invernantes de todas as localidades importantes ou medianamente importantes que hai en Galicia, que se leva facendo 50 anos. En o que se permite recompilar unha serie de información, está en concreto de Baldaño, de 20 anos, de todos os registros das especies nesa localidade, o cal permite avaliar cales son esas tendencias poblacionais e se son as mesmas nunhas zonas ou outras de Galicia. E iso nos permite ver o que está acontecendo. Por exemplo, sabemos que o mergullón cabecinegro está en claro aumento desde os primeiros registros. Sin embargo, por exemplo, o pirro común ten oscilacións de población sin unha tendencia moi clara, e hai outras que inicialmente estaban nun nivel baixo, subiron moito, e dende entón están nun declive sostido. Chegou a ser Galicia a principal zona de invernada en España, pero xa non é o do barro no cristal, que houve un desplome das súas poblacións enorme, alo menos das invernantes. Outros das actividades que se teñen feito en gran medida de estudio é no caso dos mamíferos mariños. Xa lá, polo ano 1981, organizáronse nas primeiras jornadas ibéricas de estudo dos mamíferos mariños, que tiveron lugar precisamente no Museo do Pobo Galego, e aquí onde estamos, porque sempre colaboramos. Houve moita actividade de estudo e de divulgación en macromicología, de novo, un primeiro congreso de macromicología da Micolusa alá polo ano 1987, publicado nun braña monográfico. Compre salientar, como non, o programa de conservación do arao ibérico, coordinado pola Sociedade Galega de Historia Natural, en que participaron desde Silverlife ata Habitat e outras asociacións, e un programa da Unión Europea para estudiar que o que estaba a acontecer ao arao, o cal, lamentablemente, non serviu para mellorar a situación da especie en Galicia ni na península. Si hai algo especialmente salientable pola súa magnitude, máis alá dos censos de aves acuáticas invernantes, é a iniciativa enorme, valiosísima, do Atlas de Vertebrados de Galicia entre o ano 1985 e 1995. Foi un traballo gigantesco, feito por voluntarios, e que deu lugar a esa publicación na que de novo debemos de fixarnos nesas datas, porque comezou no ano 85, estaba rematado alá polo ano 90-91 e houve moitas demoras na publicación, por iso non saiu publicado ata o 95, pero ainda así, era adiantado o seu tempo. E hai unha frase extraída do debate do Estado da Nación do ano 1999, no Congreso dos Deputados. O Congreso insta ao Goberno a realizar un inventario nacional de hábitats e taxóns, instrumento de vital importancia para desenvolver e aplicar a estrategia española para a conservación e uso sostible da diversidade biolóxica. Impulsados por esa iniciativa parlamentaria e lubricados coa financiación do Ministerio, os primeiros atlas nacionais comenzáronse a publicar a partir do ano 2003, é dicir, 8 anos despois de que saíra o de Galicia e 13 anos máis tarde de que comezara a súa, 18 anos máis tarde de que empezara a súa elaboración. De novo, adiantado o seu tempo. Como o Atlas de Vertebrados levaba moito tempo sin actualizar, a partir do ano 2005 fíxose unha actualización do Atlas dos anfibios e reptiles de Galicia, o cal, máis alá de pretender unha publicación, unha foto fixa da situación, está indo moitísimo máis alá, porque se está actualizando anualmente na web da sociedade. Entón,
a información científica máis actualizada, máis rigurosa e máis ampla disponible sobre os serpetos en Galicia está na web da Sociedade Galega de Historia Natural. Non hai nada feito semellante noutros grupos. Pero, bueno, non só de vertebrados vive a Sociedade Galega de Historia Natural, como xa indicaban os estatutos do Grupo Ornitolóxico Galego, tamén hai unha preocupación e un interese polos insectos, que comezaron con ese programa Xenga de estudio entomolóxico de Galicia, e un dos primeiros froitos é este atlas de Carabini, Cicrini e Lucánida do ano 2014. Se ben sabemos que está aí xa na cociña, no forno, un novo atlas máis amplo de borboretas, pero, bueno, de momento temos este xa publicado, de novo unha iniciativa única en Galicia. Hai un problema emerxente, gravísimo, e moi descoñecido pola poboación e, por suposto, pola nosa administración, que é a problemática das especies exóticas invasoras. Con ese interese, con esa preocupación, estáse a desenvolver, por medios limitados aos que sempre contamos, un atlas de distribución da flora exótica invasora en Galicia, que leva en marcha desde o ano 2015, e que vai avanzando paseniño a paseniño, e que en algún momento poderemos sacar publicado con esa distribución. En esa dinámica de estudios, hai tamén, moi recentemente, de hai un ano e medio, un estudio e unha presentación conxunta de Antela, la Nava e la Janda, un trío de ases, unha aposta para recuperar as tres grandes lagoas ibéricas, feita conjuntamente entre a Sociedade Galega de Historia Natural, a Asociación de Naturalistas Palentinos e a Asociación de Amigos de la Laguna de la Janda, na que se plantexou o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico que se recuperaran estas tres grandes lagoas desaparecidas, as tres grandes xoias de humedais do interior, e ese estaba acompañado en todos os casos por un estudio e unha justificación deses valores e desas medidas que se deberían de adoptar para recuperar. De nada nos sirve, ou de pouco nos sirve, toda esa tarefa de estudio se non estivera acompañada dunha intensísima tarefa de divulgación a todos os niveis, para concienciar a cidadanía e dese xeito, tamén intentar mobilizar un pouco a nosa lentísima maquinaria burocrática. Pois aí, de novo, compre sinalar ou salientar un primeiro fito, que é unha primeira revista científica publicada en galego, Braña, alá polo ano 1977, e aí tedes a portada do primeiro número e ao lado, o carón, a do último número. No medio mudou dende unha publicación, sobre todo en papel, a unha segunda, na que a tirada é basicamente electrónica, e só hai un soporte en papel de apoio para o tema de registro, e que ademais amosa que é un cambio enorme en todos estes anos. En principio, o problema económico de editar Braña era a impresión e non a distribución postal, que era moi barata. Agora cambiou radicalmente a situación e, mentres que a impresión é baratísima, o que ten os custes prohibitivos é precisamente a distribución. Houve ese cambio tremendo. Pero aí está, continúa, está disponible en PDF e en venta en papel. Como non, se temos unha revista como Braña, máis científica, con maior contenido de estudio, temos o Boletín Paspallás, que é de circulación e de divulgación entre os socios, e que se le vai editando nada menos que 59 números. Aí tedes, a portada dese primeiro Paspallás, evidentemente máis limitado naqueles momentos, en branco e negro, unha edición máis restringida, e unha edición do último número, que xa, evidentemente, os tempos cambiaron, e sempre están agora disponibles en PDF na web da Sociedade. Mais alá deste tipo de publicacións, hai outras divulgativas que pode ser recurrindo a trípticos, como neste caso
das Brañas de Sada, que foi o xerme do nacemento da nosa delegación nas Mariñas, a preocupación por a destrucción dese humedal suburbano que estaba a piques de ser destruído. E hai esa manifestación, esa explicación de que é un humedal, por que é importante, porque os debemos de conservar e cales son as vantaxes que nos poden aportar todo ese tipo de ecosistemas. Hai permanentemente unha asociación moi intensa entre as actividades da Sociedade Galega de Historia Natural e as zonas húmidas, lóxicamente porque é un dos ecosistemas máis ameazados non só en Galicia, sino a nivel planetario. Como divulgación diferente, tamén temos que ter en conta o conto sobre Antela, ese conto de verdade, a historia da Antela contada por Macedonia, que foi a primeira iniciativa da sección Antela para recuperar, para recoller fondos co que iniciar medidas de recuperación de humedais na Limia, con ese conto solidario, que foi o principio desas actuacións. Ademais deste tipo de publicacións, sexan contos, voceiros, braña, trípticos, tamén se teñen feito, evidentemente, cartéis divulgativos. Un dos primeiros foi este defendendo o arborado, defendendo o noso arborado autóctono, nomeadamente os carballos, pero tamén se sacaron conmemoración pelo Día da Árbore, por exemplo, no ano 85, en colaboración co Concello de Santiago, amosando esa preocupación que o que se debería de facer para recuperar e potenciar o noso arborado autóctono. No canto dos incendios forestais, ese un gravísimo problema nunca resolto en Galicia, probablemente un dos principais problemas ambientais que temos, pois temos nada menos que ese voceiro que cumple 40 anos e que lamentablemente as súas conclusións e recomendacións siguen estando vigentes, o problema dos incendios dos montes, e ese cartel feito conjuntamente con outras asociacións salientando que é necesario proteger o monte para proteger a vida. Pero, máis alá destas iniciativas, hai outra cuestión que non se estaba a chegar a xente. E é que, ademais desta frase que se sigue mantendo aquí e que salienta que o problema se mantén dende entón, porque hai un descoñecemento na cidadanía, non sabe a magnitude real do problema, do que está a acontecer, e cando ven unha vaga de lunes, o que hai é unha demanda enorme de unha vaga de lunes que afectou sobre todo na Beira-Mar, e houve unha demanda social que as administracións eran totalmente incapaces de satisfacer, e tiñamos tal demanda de información que ademais de dar multitude de charlas en todos os sitios que nos pedían, tuvimos que publicar na web e autorizar a distribución libre dunha guía de actuacións nunha zona queimada, porque había moita vontade de actuar, pero había muitísimo descoñecemento, de tal xeito que se podía facer mesmo peor. E esta guía foi moi utilizada pola xente, porque polo menos soubo que o que non se debe facer e que o que sí se pode facer que axuda. Nós fomos capaces de facerlo. A administración, a día de hoxe, non fixo nada semelhante. En temas de macromicología, que foi moi activo no seu momento, actualmente menos, pois fixéronse manuais de divulgación, de introducción á micoloxía, non só nunha versión, sino en dúas, alá polos anos 87 e 88, e se deron cursiños de setas, tanto en Santiago, naquele momento, que agora se están a facer con máis recorrencia na delegación das Mariñas. Eses cursiños para achegar a ciudadanía o noso patrimonio natural e o noso valores naturais. O tema dos mamíferos mariños foi tamén, case desde o principio, unha desas líneas de actuación e de preocupación da Sociedade Galega de Historia Natural. Temos aí, mesmo houve un voceiro específico dunha sección de biología mariña que se chamaba O Arroás, que ese é o primeiro número editado lá polo ano 1986, no que ademais se solicitaba
a colaboración da cidadanía para que facilitara os datos de abeiramento de cetáceos que aparecían nas nosas costas, de tal xeito que se pudera chegar un grupo de persoas ali, identificalo, recoller os restos, etc., para poder estudalo e logo utilizalo con motivos de conservación. Por suposto, o tema de ornitoloxía está nos xenes da Sociedade Galega de Historia Natural e recurrentemente se fan cursiños de ornitoloxía nunha ou noutra das cidades. Neste caso é un cartel en Santiago, pero tenese feito en Pontevedra, en Ourense, Ferrol, en Sara. Pero incluso, isto non se limita a facer divulgación con eses cursillos e eses cartéis, sino que mesmo a Sociedade publicou un manual de ornitoloxía, de introducción ás aves de Galicia. E outra das liñas de divulgación moi ampla, feita en todos os terreos, en todos os territorios dos que actúa a sociedade, é divulgar con roteiros naturales. Neste caso, hai aquí un par de exemplos de Ferrol, de sitios de interese natural da comarca de Ferrolá, ou, no caso de Doniños, como divulgar eses valores naturais xunto cun decálogo de actuacións de como achegarse a ese patrimonio natural para coñecelo e disfrutarlo, pero tamén defenderlo. Nos últimos anos, aproveitando as vantaxes dos novos medios de comunicación, inmediatamente internet e as redes sociais, pois estáse a divulgar con fichas identificativas de distintos grupos de organismos. Temos desde esas fichas de liques, de acordo, que xa van 30 publicadas, que están permanentemente disponibles na web, que se poden descargar, que se poden imprimir, e que axudan a identificación destes organismos pouco coñecidos, pero moi interesantes, e que a xente poida tamén disfrutar deles e achegarse. Se comezamos polos liques, en coordinación con ese atlas de flora exótica invasora, estáse a publicar fichas divulgativas, fichas identificativas. Aí temos da erva da pampa, da cala ou do cartucho, ou, como non, dese eucalipto que a administración se resiste a recoñecer como especie invasora, se ben, evidentemente, é unha especie exótica e unha especie invasora. Está aí evolucionando un poquinho por ese orde taxonómico. No caso dos insectos estáse a publicar diversas fichas de bolboretas, temos papiliónidos, licénidos, ninfánidos, vai alá por unha dúcia de fichas identificativas, xa unha morea de especies especificamente escollidas para o caso de Galicia, para aprender a recoñecelos con facilidade. O caso dos anfibios, no que xa se publicaron estas maravillosas fichas, como todas as anteriores, de identificación, que se poden descargar e que cando vez que hai algún acto, en moitas ocasións aproveita para venderlas plastificadas a quien estea interesado, que se pode descargar, tan sinxelo como levalas mesmo no móvil para utilizarlas no campo. Evidentemente, un dos buques insignias no caso da divulgación é o Museo de Historia Natural, que xa cumple 32 anos agora, inicialmente nese local modesto da primeira sede da Delegación de Ferrol e do Museo no antigo hospicio, que xa comezou a andar, a recoller e a traer a xente con esas preparacións de diversos tipos de organismos, sobre todo mariños, pero non exclusivamente, e que foi creando a base para poder dar un salto, cambiar e evolucionar. E se isto era alá, como comezou hai 32 anos, pois despois de moitísimas loitas que ten traballado arreo un montón de persoas ali, de voluntarios, de directivos, etc.,
Se conseguiu ese traslado a nova sede na Plaza de Canido, na Casa do Coronel, na que quizáis o exemplar máis rechamante para o público en xeral o esquelete de Galea de 18 metros de longitude, pero dende un punto de vista científico probablemente o máis valioso son eses 4 holotipos de edificios fósiles que están depositados no museo, polo cal ten unha importancia máis aló das nosas fronteiras, unha importancia internacional. E, bueno, do mesmo xeito que hai esa exposición física en público, se pode acceder a unha escolma de peces expostas a través da web, e mesmo se teñen feito iniciativas de divulgación e de coordinación con centros educativos de visitas online personalizadas para cada un dos centros en función dos intereses que teñan aquel momento. Bueno, moi descoñecido para moitos, además, quizáis para os máis veteranos. A Sociedade tivo tamén unha escola taller en Ourense, no Canón de Sil, se chamou Braña, en honra ao, precisamente, a primeira publicación científica en galego, non? E que desenvolveu os seus traballos entre o ano 1989 e 1992, e que tamén se empregou para facer tarefas de divulgación con rutas de sendeirismo pola Ribeira Sacra, de divulgación do patrimonio natural, pero tamén do patrimonio histórico-artístico, neste caso o mosteiro de San Esteban, no que se actuou. Bueno, agora entramos nunha parte na que quizás se poderían xuntar, pero separei defensa e conservación. Defensa como un punto de vista máis reivindicativo e conservación como un punto de vista de conservación activa feita directamente pola sociedade. De acordo? Bueno, esta primeira parte é aburridísima, non? É a parte gris, tremendamente gris, que é personarse e presentar alegacións a todo tipo de plans e proxectos públicos ou privados que teñen incidencia ambiental. Digo extremadamente gris, extremadamente ingrato, pero que é o único xeito de intentar incidir neses proxectos para que teñan o menor impacto posible. Consume moito tempo, en algunhas ocasións resulta efectivo, lamentablemente non sempre. Aí temos o Plan Director da Rede Natura 2000 de Galicia, que é a única ferramenta de xestión disponible para estes espacios naturais, había que alegar a él, ou o Plan de Ordenación do Litoral de Galicia, ou os plans hidrolóxicos tanto de Galicia Costa como de Miño-Sil, ou, como non, a toda a avalancha de parques eólicos que se veñen repetindo dende o ano 2011 sistemáticamente ata agora, con avalanchas de proxectos. Por momentos, e non é raro, entran a información pública ou cheganos a información pública 2 ou 3 parques eólicos por semana. Por semana. Bueno, falábamos antes desas actuacións sobre os mamíferos mariños, ese grupo de bioloxía mariña moi activo neses momentos, e unha das actividades bastante descoñecida, pero importantísima que desenvolveu a sociedade, foi no caso das baleas. Colaborouse nesa loita internacional contra a caza das baleas, que comezara no ano 1977 e que alá polo 82 se conseguiu a moratoria internacional da súa caza. Por que era tan importante Galicia? Porque en Galicia estaban as únicas factorías baleeiras de toda España. Por que era importante España? Porque faltaba un voto na Comisión Baleeira Internacional para que fora adiante a moratoria contra a caza de baleas. Para conseguir ese voto de España había que mobilizar a situación en Galicia. E aí, a Sociedade Galega de Historia Natural desenvolveu un papel moi importante, comezando, bueno, con un voceiro de divulgación sobre as baleas,
con pegatinas e con cartéis, desde lonxe non se ve, pero esta pegatina está asinada por Sociedade Galega de Historia Natural, apartado 330, Santiago de Compostela, e por Greenpeace, Rue 31 Rue du Mail, París. Greenpeace non existía en España. A colaboración da Sociedade Galega de Historia Natural foi con Greenpeace Francia, nesa loita contra a caza das baleas. E tamén se fixeron cartéis de defensa, cartéis de divulgación, cartéis de concienciación nas rúas, como este, en contra do que era a principal accionista de IPSA, que era a empresa baleeira que se encargaba de matar esas baleas ou de cazar esas baleas na beira-mar de Galicia. E, bueno, toda esa historia sobre a participación de Sociedade Galega de Historia Natural na loita contra a caza das baleas está recollida precisamente no penúltimo número do Paspallás, recollida tamén a raíz dunha charla que deu o primeiro presidente da sociedade, Xosé Manuel Patiño, no Museo en Ferrol, e despois deu a ben preparar este Paspallás monográfico que está disponible, no que tedes toda esa historia, está disponible libremente na web, como todos os demais Paspallases, e aí recolle esa historia que é moi interesante de como foi madurando e como foi avanzando. Bueno, se vos lembrades, cando puxen ese primeiro comunicado conxunto entre a directiva do Grupo Ornitolóxico Galego e a Comisión Xestora desa Sociedade Galega de Historia Natural que estaban facendo, dixemos que era un comunicado en contra da instalación dunha celulosa ou de celulosas, neste caso en Ponteceso. E ese comunicado é do ano 1976, de maio do 76. Xa desde aquela había esa preocupación polo proceso de eucaliptización asociado ás plantas de produción de pasta de papel. E iso hai unha continuidade ao longo do tempo nesas posicións, e eses comunicados de sociedades sobre os eucaliptos, ou esa información pendurada na web, na que se avalía os efectos destas especies invasoras, como son todos os eucaliptos, sobre a auga, a biodiversidade, o solo, etcétera, etcétera. Bueno, o ano pasado falouse bastante do lobo, por ese tema da inclusión do lobo no Lespre, pero a sociedade xa publicou alá polo ano 1985 un voceiro divulgativo sobre o lobo. E alá polo ano 1995 xa tiña comunicados de prensa reclamando a creación dunha comisión para protexer o lobo. É o que se lle estaba a pedir a Comisión Galega de Medio Ambiente da Xunta. Entón, esta é unha carreira de fondo no que levamos moitos anos e que, bueno, afortunadamente agora o lobo polo menos está no Lespre. Tamén desde o principio, porque a sociedade aborda todos os grupos de organismos vivos, non? E como non, esa preocupación pola camariña, que xa comezou con aqueles primeiros traballos pioneiros publicados no Braña, e que achegaron, hai 3 anos, con esa petición formal de que se catalogase a camariña como unha especie vulnerable, que supuso unha recopilación de documentación para avalar a petición, pero a camariña non ten quen a quera na Xunta e se negan a catalogala. A votación que houve no Observatorio Galego da Biodiversidade quedaron a un lado os 3 representantes da administración e do outro lado todos os demais, incluídos os representantes das universidades, os expertos mesmos en botánica nomeados pola propia administración, os representantes ambientalistas, etc. 8 votos pedían a súa catalogación, pero é un órgano consultivo e a Xunta non quere de ningún xeito. Tivemos algo máis de éxito o caso da charrela ou da perdiz gris. Alá polo ano 96 se acumulaban as evidencias de que estaba nun declive imparable,
pedíramos que se protexera, que se vedara da súa caza, non o conseguíramos inicialmente, tivemos que recorrer ao Valedor do Pobo e finalmente, en agosto do 96, acordouse prohibir a súa caza pola situación de declive nas serras de Ourense e de Lugo. Tivemos tamén éxito, nun caso total e noutro parcial, no caso da Avefría e da Agacha, que estábamos nunhas desas contradicións verdadeiramente sorprendentes. As poboacións reproductoras da Avefría, da conícora, como se chama, no único sitio onde cría, o da Agacha, estaban en perigo de extinción. A poboación reproductora está catalogada en perigo de extinción. Sorprendentemente, ou non, tendo en conta a administración que temos, a súa caza entempada estaba permitida. Amosamos que isto era unha contradición absoluta, pedimos a súa protección, conseguimos que se protexera completamente no caso da conícora, da Avefría, e conseguimos que se prohibira a da Agacha ou da Becacina só nos concellos de Ourense onde cría ou pode criar. Non ten ningún sentido, porque esas poboacións podense desplazar a outra zona máis baixa e podelas matar ali a unha dos exemplares que podería intentar reproducirse. Pero, bueno, polo menos tivemos unha victoria parcial, non? Bueno, e esta, para que se vexa a nosa amplitude de miras, tamén defendemos a biodiversidade no ceo. Esa biodiversidade, desde a osa menor, a osa maior, o cisne, o can, todos eses nomes de constelacións que fan referencia a animais, non? E que están deixándose de ver por culpa da contaminación lumínica, non? E esta é unha desas actuacións, desas preocupacións continuas da sección de astronomía e contaminación lumínica. No tema de defensa, evidentemente, tamén hai unha liña de actuación recorrente no tempo, lamentablemente, que foi polo tema das mareas negras, non? Tanto fose a do Mareseo alá polo ano 1992, que a sociedade, nomeadamente desde Ferrol, se encargaron de recoller aves abeiradas intentando salvalas, aves, tartarugas, todos os animais, toda a fauna mariña que chegaba petroleada a beiramar. E se iso foi no Mareseo no 92, lamentablemente houve que repetir o mesmo no caso do Prestige 10 anos despois, con esa colaboración na instalación de barreiras para protexer a Lago da Valdoviño, que non nos entrara o fuel aí, ou nas tarefas de limpeza ou de recuperación de aves abeiradas. Bueno, hai outro deses exemplos que pasan tal vez máis desapercibidos, pero que siguen sendo especialmente importantes. Foi o escándalo dos áridos asfálticos en Ferrol. Un espabilado importara 800.000 toneladas de áridos asfálticos de Holanda e os estaba a empregar para cubrir pistas como áridos normais, cando iso non é legal. Estaban amoreados no porto exterior, pero tamén no polígono de Vilar de Colo, e esas 800.000 toneladas ali acumuladas, pois tiñan entre 30 e 130 toneladas de hidrocarburos aromáticos policíclicos altamente tóxicos, desde o benzo antraceno ata o benzo pireno, non? Que estaba acumulado aí ao aire libre, e un deses escándalos, porque son especialmente tóxicos. Aí está salientado o caso do benzopireno, que é mutasénico, canceríxeno, bioacumulable, etc. Si ese é un caso dunha contaminación industrial, aquí temos outro dunha contaminación industrial agraria, que é a contaminación difusa, que afecta a boa parte das zonas húmidas por unha pésima xestión desa crecemento descontrolado de granxas industriais. Estes exemplos son da chaira da Limia e do encoro das Conchas, que está augas abaixo,
pero o mesmo problema se repite no encoro de Caldas de Rei e se repite cada vez en máis encoros por esa acumulación de nitróxeno e de fósforo arrastrado por unha pésima xestión dos residuos e unha sobreexplotación, un sobrecrecemento desas instalacións industriais de gandería. Tamén para os máis novos na sociedade, pois igual pode sonar un pouco extraño ou pouco coñecido o tema da central nuclear de Xove que se pretendeu instalar na costa de Lugo. Iba no lote coa central de alumina-aluminio. A central de alumina-aluminio é unha consumidora intensivísima de enerxía eléctrica. Na actualidade non o sei, pero hai 15-20 anos a central de alumina-aluminio de Xove, perdón, de San Cibrao, consumía tanta enerxía eléctrica como toda a cidade de Madrid. Pois aí se quixo instalar unha central nuclear e, como non, sociedade divulgando os perigos da enerxía nuclear cun voceiro, o asunto nuclear, no que se salienta unha frase ao final, deixando ir non moi lonxe a imaginación, un fallo no sistema de refrigeración no reactor levaría consigo un incremento na temperatura, coa destrucción da vasixa do mesmo e a expulsión ao exterior da radioactividade. Iso agora nos pode sonar máis coñecido, pero o voceiro se publicou en xaneiro de 1978, un ano antes da catástrofe da illa das 3 millas en Estados Unidos, 8 anos antes do desastre de Chernóbil e 33 anos antes da catástrofe de Fukushima. De novo, advertindo dos perigos e de novo adiantándonos o tempo. E se participou non só con ese voceiro de divulgación, sino con esas convocatorias de manifestacións, tanto en Santiago, a que corresponde esas fotografías, como en Xove mesmo, que deu lugar baixo unha intensa chuvia, dai esta viñeta de Xaquín Marín do ano 76 de Nunca xove a gusto de todos, non? Por esa manifestación que houbo en Xove. Outro tema vencellado coa enerxía nuclear son os residuos radioactivos na fosa atlántica, esa loita nos anos 81 e 82. Aí hai un mapa con ese distribución de vertidos de países tan concienciados e tan avanzados como Reino Unido, Holanda, Suíza, Bélgica e Francia, que viñan a botar o lixo no Atlántico Norte. Aí tedes a dous dos barcos holandeses que viñeron a descargar eses bidós e a sociedade iba representado no Xurelo, o pequeno pesqueiro de baixura, que foi a fosa atlántica para amosar a súa oposición a estes vertidos. No ano 1982 xa foi unha pequena flotilla galega, non? O Xurelo, o Pleamar, que vais a ele. Pero eses dous barcos que viñan a verter eses residuos radioactivos aos que se enfrentaba un pequeno pesqueiro, para min hai unha imaxe extremadamente ilustrativa, que é esta foto. Viña unha fragata holandesa a protexer aos barcos holandeses dese perigo que supostamente ameazaba un pequeno pesqueiro de madeira que saía desde Ribeira. Esas son as fotos desa fragata holandesa que se intentaba opoñer. Bueno, conseguiuse, non só se foi ali, senón que houve cartéis divulgativos concienciando a xente do problema dos vertidos radiactivos, e mesmo algún cartel feito a propósito para apoiar a Greenpeace e solicitando a liberación do Rainbow Warrior que estivera detido no porto de Ferrol. Esa que falamos de enerxía, pois o que vos comentaba hai un rato, o problema co vendaval de eólicos, non? Esas son todas as áreas de desenvolvemento eólico terrestre en Galicia. E aí o problema non é enerxía eólica sí ou non, o problema é onde. E iso é o que intentamos salientar con esa representación a escala
dos novos aeroxeneradores que se están a instalar en terra en comparación coas torres da Catedral de Santiago. Ninguén aceptaría que se puseran eses aeroxeneradores un por riba de cada torre, pois tampouco o podemos permitir que se poña nas catedrais naturais de Galicia. Noutros sitios sí se pode poñer. Falábamos de enerxía, falábamos de biodiversidade, pero tamén temos que falar, como non, de espacios naturais. E aí, esa campaña a prol da defensa da illa de Cortegada, que se comezou no ano 1988 intentando evitar a súa urbanización, pedindo a súa conservación. Bueno, pois pouco a pouco formalizouse a súa declaración como espazo natural protegido en réxime de preventivo e, finalmente, na Lei 15/2002, a illa de Cortegada foi incluída no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. De estar ameazada da súa destrucción por unha urbanización de luxo a estar incluídas dentro do único parque nacional que ten Galicia. Ese é un dos logros aos que contribuiu de xeito notable a Sociedade Galega de Historia Natural, neste caso desde a Delegación de Vilagarcía. Outro exemplo é o caso desa petición que se fixo alá polo ano 97 da declaración do Parque Natural das Serras do Courel, Cereixidos, Os Cabalos e Enciña da Lastra, que se mandou a todas as administracións involucradas, concellos, Xunta de Galicia, Xunta de Castilla e León, Ministerio, solicitando a creación do que sería o máis grande parque natural de Galicia. Tería, xunto coa parte de León, casi 89.000 hectáreas. Bueno, non se conseguiu todo. No ano 1998 conseguiuse unha protección provisoria e, finalmente, no ano 2002 conseguiuse a declaración do Parque Natural da Serra de Enciña da Lastra, salvando a pena falcoeira, con ese nome que xa o indica todo, da súa desaparición por destrucción física como unha canteira de caliza ou de pena rubia, de especies tan emblemáticas como Petrocoptis grandiflora, e a presenza de numerosas especies de aves de presa nocturnas e diurnas, é un dos lugares máis senlleiros de Galicia, e aí a participación de Sociedade Galega de Historia Natural lanzando esa campaña na que se conseguiu o apoio de numerosos catedráticos e investigadores de toda España foi decisiva. Foi decisiva. Por certo, na primeira semana de xuño, coincidindo, de maio, na primeira semana de maio, haberá unha visita a ese Parque Natural da Serra de Enciña da Lastra, organizado polos compañeiros de Ourense, nos que vos contaremos a historia oficial e a historia real da declaración do Parque Natural. Vale. Bueno, e esa outro espacio no que se conseguiu en boa medida unha conservación, unha protección, é o tema da cepa da limia, que estaba estancado. A administración se amparaba en que non había suficiente información actual, entón, se querían información, pois nesas actas do Congreso Galego de Ornitoloxía, organizado pola sociedade, se publicaron os criterios científicos ornitolóxicos para justificar a declaración como cepa de Saíba. E sabemos que foi decisiva esa información para que finalmente desde Europa houbera unha sentencia que obligaba a Galicia a crear novas cepas, incluída, ou comezando pola cepa da limia, tamén pola cepa de Trevenca. A victoria foi só parcial, porque únicamente se declararon como cepa 7.000 hectáreas, outras 7.000 e pico como zona periférica de protección, pero deixou fora boa parte das zonas de elevada importancia para as aves e tamén para outros organismos, como pode ser Oryngium viviparum. Xa que falamos deses pequenos logros, pequenos ou grandes logros, pero insuficientes en todo caso, que nos animan a seguir loitando para conseguir maior superficie de espazos natural protegidos. En Galicia, só o 3% da superficie está declarada como cepa e menos do 12% está declarado como ZEC, Zona de Especial Conservación. Imos
a cola de todos. En Cepas, a seguinte comunidade autónoma que ten menos, ten o doble que nós. E en CEC, antigos LICs, o promedio estatal anda polo 15-16% e nós non chegamos ao 12%, e estamos lonxe do que nos reclama Europa, pero, mentras tanto, a Xunta sigue metendo esa información nun caixón. Para que vos fagades unha idea, esa comparación. A superficie protexida como cepa en Galicia é o 3% da superficie terrestre. O 2% está cementada ou asfaltada. Aí está a magnitude desa protección e ese interese que ten demostrado recurrentemente a nosa administración. Hai pendente, dende hai unha dúcia de anos, unha reclamación da Unión Europea de que ampliemos a superficie protexida. Houbo dúas propostas de ampliación. Esta segunda é do ano 2012, pola Xunta xa do PP, pero antes houbo unha no ano 2008. En esa de 2008 están salientados en lila, nesas elipses, todas as zonas que estaban na proposta do ano 2008 do bipartito e que desapareceron na proposta minguante do 2012, que leva 11 anos metida nalgún caixón na Xunta. Mentras tanto, está acontecendo exactamente igual que coa primeira proposta de Rede Natura 2000 en Galicia. Estívose adiando, non pasaba o filtro de Madrid. As tres primeiras propostas de Galicia, como Rede Natura 2000, eran tan escandalosamente ridículas que Madrid non as aceptaba e non as mandou a Bruselas. Tivo que ser a cuarta. Mentras se perdeu o tempo con todo eso, se empezaron a instalar montóns de parques eólicos en zonas que despois foron Rede Natura. E agora se está adiando esta ampliación exixida por Bruselas e está a permitir que numerosos parques eólicos estean a proxectar en zonas incluídas nesa proposta de ampliación ou que debera de telos. De novo, a mesma estrategia, deixar correr o tempo e que dar marxe de maniobra para que actúen todas as empresas eléctricas e se adiquen a volcarse nesas zonas. Despois de espacios, hai que falar de especies e de especies ameazadas. Vai facer 15 anos que se publicou o decreto polo que se crea o Catálogo Galego de Especies Ameazadas. O artigo 15 indica que, se se cataloga unha especie, implicará que se elabore un plan de recuperación para as especies en perigo de extinción, que son 74 tasóns, ou un plan de conservación para as especies vulnerables, que son 119 tasóns. Vale? Dende entón, é dicir, 16 anos despois, aínda se aprobaron tan só 2 plans de recuperación e un plan de conservación. Unha magnífica velocidade de cruceiro. A esta velocidade, a nosa eficiente Consellería de Medio Ambiente necesitará 6 séculos para ter os plans de recuperación das especies en perigo de extinción e 1900 anos para ter todos os plans de conservación das especies vulnerables. Mentres tanto, durmen nun caixón numerosos, unha vintena de plans de conservación e de recuperación, durmen nalgún caixón da Xunta, estaban encargados dende o ano 2008. E iso é imprescindible, e é imprescindible esas ferramentas, porque senón podemos nos atopar en casos como este, que se pretende ampliar unha estrada a carón de Valdoviño, pero que se cargaría un dos núcleos importantes de Woodwardia radicans, unha especie incluída no catálogo, e que temos que recurrir sempre á información propia ou á información facilitada por persoas para dicirlle non nos pasedes estrada por aí, que vos cargades onde hai Woodwardia, porque non hai esas ferramentas de xestión. Bueno, máis recentemente, moito máis coñecido pola xente, hai unha iniciativa intensa, continua, de intentar conservar todo o que temos, non? E alegar contra eses proxectos, todos eses traballo tan gris que se está a desenvolver desde sempre,
pero que en algunhas ocasións ten unha repercusión enorme. E ese traballo gris deu pé a toda esa serie de alegacións e a unha campaña increíble a nivel de todos os medios das redes sociais no ano 2013 polo tema da mina de ouro de Corcoesto e naquel momento a proliferación de proxectos de megaminería en Galicia. Esa iniciativa foi lanzada non directamente por Sociedade Galega de Historia Natural, pero sí por quen representa a Sociedade Galega de Historia Natural para que fora unha petición máis aberta. Conseguiu, gracias a ese vídeo divulgativo maravilloso, casi 250.000 de sinaturas de apoio na plataforma de change.org e foi decisiva para que, malia ter unha declaración de impacto ambiental positiva, cando me preguntaban nas charlas que iba a acontecer, decíalles, imos perdendo 1-0, pero non está perdido. E deuse a volta ao marcador, como nos partidos de fútbol. Deuse a volta gracias a esa enorme campaña. E aí foi decisivo algo que acontece desde sempre en Galicia. A única excepción é a campaña pola defensa das baleas. En Galicia nunca hai un éxito ambiental, nunca, se non está ligado a un éxito social de preocupación das persoas pola súa saúde ou por o seu medio de vida. Falemos da enerxía nuclear ou dos residuos radiactivos, atenta contra os recursos pesqueiros e marisqueiros. Falemos de Corcoesto, estaba todo moi silenciado. Falábase do impacto ambiental, pero comezouse a falar do arsénico. Arsénico, saúde das persoas, auga, rede produtiva, e aí foi como se conseguiu dar a volta a esa campaña de proliferación de megaminería. Só se consigue cando vai avencellado. O único exemplo que se me ocorre é o caso das baleas, que houve un gran éxito, tal vez pola simpatía de gran mamífero, pero que non había un beneficio directo para a saúde ou para a vida das persoas. Lubricada o mecanismo, en Touro repetiuse prácticamente o mesmo. Houbo, como no caso de Corcoesto, unha participación moi forte de Sociedade Galega de Historia Natural, pero non só nosa, sino de outras asociacións de defensa ambiental e tamén de redes sociais de afectados, e así se conseguiu tamén paralizar a reactivación do proxecto de Touro. Eses son 2 exemplos no que tivo éxito, pero hai outro sangrante de hai 60 anos que non estamos sendo quen de resolver, e é o tema deses 60 anos de louceiras no salvaxe noroeste cunha destrucción enorme do paisaxe. Para que vos fagades unha idea, o 10% da superficie do concello de Carballeda de Valdeorras está arrasado polas louceiras. E máis aló, non estamos a conseguir nin siquiera que se respeten os dereitos dos cidadáns, porque este aldea de San Vicente está sen estrada asfaltada porque a estragou unha louceira. Están tirando a pelota a ver se arranxa a louceira ou se arranxa a Deputación. A cuestión é, son zonas máis deprimidas, moito menos habitadas, hai moito menos presión social e non se está a conseguir esa movilización que si foi posible no caso de Touro ou no caso de Corcoesto. O tema dos residuos, como vos decía en varias ocasións, hai moitos temas nos que a sociedade vai sistemáticamente un cuarto de século por diante da administración. Os residuos sólidos urbanos é un deles. Cando se estaba a tramitar o plan de xestión de residuos sólidos urbanos de Galicia, sacamos un paspallás monográfico alá polo ano 1997, alertando de que se estaba a apostar pola incineración cando se debería de apostar por unha recollida selectiva, reciclase, compostase, etc. Sogama trata 500.000 longo de toneladas ao ano de residuos, pero xenera máis de 100.000 toneladas de outros residuos, sexan inertes, 27.000 toneladas, cinzas ou escouras. Non é a solución do problema, porque non está xenerando máis residuos e, ademais, non é capaz de absorber todo o que se estaba a xenerar. Nós, xunto co outro representante
de Adega neste caso, que estaba no Consello Galego de Medio Ambiente, insistíamos na necesidade de promover a compostaxe. Ben, 25 anos despois, polas rúas de Santiago, comezamos a topar contedores marróns para a recollida selectiva da materia orgánica para facer compós. Unha obriga da Unión Europea, 25 anos despois. Bueno, decía que estaba artellado como estudio, divulgación, defensa e conservación, e reservaba para a conservación esas que son máis de actuación directa por parte de sociedade, non? Bueno, pois unha das primeiras foi conseguir paralizar a destrucción crecente da frouxeira, que estaba sendo arrasado o cordón dunar pola extracción de áridos, que rompera a barreira e estaba entrando auga continuamente na lagoa, provocando a súa colmatación, e se cambiou a cara a zona de apertura natural da Canle, protegida polo illote de Percebeira. Iso conseguiu paralizar ou parar esa destrucción, ainda que evidentemente precisa novas medidas de conservación por todas esas actuacións que se están a facer. Bueno, tamén da frouxeira, igual que de Doniños e dos outros roteiros, se fixo pois unha divulgación, un roteiro natural no seu momento divulgando eses valores. Pero os problemas ambientais en Galicia parece que nunca se acaban, pensas que ganaches, pero sempre volve a aparecer esa ameaza. Pois non hai nada, tivemos que sacar un comunicado indicando que o que se estaba a facer inicialmente con boas intencións na frouxeira, que é eliminar os piñeirais que estaban invadindo o cordón dunar, pois que se estaba a facer peor, non mal, se estaba a facer peor, provocando danos no sistema dunar. Bueno, deu-nos lugar a unha pintoresca resposta por parte de algún responsable da Consellería. Non acepta que se están causando danos. Bueno, pois nós o que vemos nas fotos é que sí, que se está a traballar con maquinaria pesada en lugar dun xeito máis respetuoso. Bueno, durante 14 anos houbo unha UCI de tartarugas e mamíferos mariños en Ferrol, que deu lugar a unha conservación de numerosos exemplares e que tivemos que paralizar cando empezou a haber posibles problemas de sanidade pública ou de saúde pública pola presencia deses animais. Nesas instalacións compartidas con presencia de visitantes. Bueno, de novo, sendo pioneiros, probablemente o primeiro acordo de custodia do territorio que se fixo en Galicia foi entre a Sociedade Galega de Historia Natural e a Comunidade de Monses Cistercienses de Sobrado, para custodiar a lagoa de Sobrado durante 10 anos, do ano 92 ata o 2001, no que os monses decidiron pechar o acordo e chegar a un coa Xunta. Realmente era unha exigencia da Xunta aos monses para poder facer outras cousas. E, bueno, aí se fixera, ademais de mercar unhas parcelas, se fixera un observatorio e se puxera en ese cartel. Evidentemente non continuou esa actuación como tal, pero se transformou. Esas parcelas mercadas pola sociedade na contorna do lago de Sobrado foron a dotación económica que permitiu no ano 2010 constituir a Fundación Fragas do Mandeo xunto co Grupo Naturalista Hábitat e a Asociación O Rabo de Galo. Sabedes que as fundacións necesitan unha dotación fundacional de alo menos 30.000 euros, sin o cal non se pode constituir. Ante a imposibilidade de aportar iso en efectivo por parte das asociacións, o que se conseguiu é, coa dotación fundacional foron as parcelas que aportou a sociedade. E desde entón, desde o ano 2010, formamos parte do padroado da Fundación Fragas do Mandeo, insisto, xunto ao Hábitat e Rabo de Galo. En este momento se están a custodiar 30 hectáreas en todo o val das Fragas do Mandeo. Perdón, pensei que fora un fallo técnico, pero foi un fallo humano, dinlle o botón que non era. E se comezou co caso das Fragas do Mandeo, co caso de Sobrado, pois agora mesmo, onde se está a desenvolver máis directamente por sociedade, en a Limia, dende o ano 2011,
onde hai un predio en propiedade de 1,3 hectáreas, hai 23 predios con acordos de custodia do territorio, que suman 26 hectáreas, e 84 predios do Bantegal que temos alugados con fins de conservación a 30 anos vista, que suma 38 hectáreas. E hai 17 acordos de custodia asinados con agricultores, con gandeiros ou con empresarios da zona. Parcelas que están apadriñadas ou amadriñadas por todos os voluntarios. Esa parcela que se mercou no ano 2013 era na veiga de Vilaseca, na que houve que facer traballos con maquinaria pesada para rescavar unhas canles un pouco fondas, con pendentes moi suaves, que xusto despois ten un aspecto moi feo, como todas as obras, pero que na primavera seguinte xa tiña o aspecto que se ve na foto inferior. Ou esta outra, na que xa está presente pois esa soia que é Eryngium viviparum, na que xa criaron as conícoras e que tamén xa está bautizada e co nome de Humidal Antonio Villarino en honra ao decano dos naturalistas de Galicia e presidente de honra da nosa asociación. Esa foi a primeira en terreno de propiedade, pero a actuación máis extensa na leira de Benavente, onde neste momento se está a actuar sobre 20 hectáreas, é unha anaque da antiga lagoa Gantera, que se está a recuperar como que era lagoa ou unidade no inverno, e un pasteiro en verano. De acordo? A metade da superficie está como humidal nestes momentos, en anos de chuvia, e aí esa visión ampla que rise sempre en todos os nosos proxectos. Estás a pensar, por suposto, en Eryngium viviparum, estamos a custodiar a cuarta parte da poboación mundial desta especie en perigo de extinción. Estamos a custodiar, gracias aos nosos traballos, a protexer a zona de cría de 1/3 da poboación galega reproductora de conícora, na propia veiga, en nos cultivos da contorna, pero o factor de atracción é a protección da veiga e ese asolagamento da veiga. Estamos a protexer pois un deses escasos núcleos que hai de Lepidurus apus na Limia, que son os únicos que hai en toda Galicia, e tamén un núcleo de sapo de esporóns, ademais de todo o resto da biodiversidade, pero hai que só propoñer que pensamos en todos os organismos vivos, desde plantas, invertebrados, anfibios, mamíferos, todos, non? Está pensado tendo en conta todos os seus requerimentos. O do mesmo xeito, esta primeira actuación nas Arieiras, que foi a Poza dos Arieiros, na que se trataba de protexer un pequeno núcleo reproductor, un pequeno núcleo de presencia de Eryngium viviparum. Sabíamos que lle gustaba o arieiro pequeno, a Charadrius dubius, e sabíamos que podíamos habilitar unha zona cunha orientación óptima para a anduriña das barreiras, e pensando en todas esas especies é como se actuou. E pensando e protexendo a unhas de propina, conseguimos a presencia de outro núcleo poboacional de outra especie de planta en perigo de extinción, o fento Pilularia globulífera. Os traballos que nos fixemos pensando en todos eles tamén foron beneficiosos para a Pilularia, e hoxe temos aí 3 especies catalogadas en Galicia, 2 deles en perigo de extinción. E ese era os aspectos nalgúna das obras, e, por así decirlo, unha areeira ao revés. Ten moitísima zona pouco fonda, con terras emerxidas, que é precisamente o que atrae a toda esta biodiversidade. E agora estamos a traballar na Poza das Conícoras. E aí o cambio pode ser tan radical como isto. Vemos o que estaba a permitir a Consellería de Industria e a Consellería de Medio Ambiente, e é que toda a beira desa areeira estivera completamente constituída por bloques de formigón, imposibles de naturalizar, imposibles de regenerar. Entón, con a axuda de Red Natura 2000, o mesmo que na beira de Bonavente, comezouse a traballar.
comezou a traballar. E este é exactamente a mesma zona que nas fotos anteriores. Este é o aspecto que se pode dar con un pouco de vontade, con un pouco de deseño e de interese en mellorar, xenerando zonas de pendentes suaves, con máis barro, que é o que te gusta a tingularia, aproveitando refugallos da propia explotación de áridos e xenerando zonas asolagables que estean entre 0 e menos 1,5 metros con respecto á cota máxima que acaban as aulas. Ou para que nos entendamos, con respecto á superficie do terreo, entre menos 1 e menos 2,5 metros, que é o que máis de gusto. Tamén se está a actuar nas gándaras de budiño, habitualmente non se pudo facer acordos de custodia, pero se está intentando conseguir esa protección, facendo tamén jornadas de divulgación, intentando mobilizar un poquinho máis a situación ali. Bueno, pois isto é un percorrido do moito que se leva feito, pero queda moito por facer, pero me gustaría rematar moi rapidamente indicando que tamén hai moi boas razóns para facerlo. Dende a beiramar, como este esteiro do Anllóns, o que contribuímos salvar indo en contra da mina de Corcoesto, ou este outro sistema dunar de Valdoviño, de Maniños, desde aí, pois hasta a Serra da Capelada, na beiramar, ou as propias Illas Cíes. Desde a beiramar ata o noso cumio máis alto, como pode ser Trevinca, no que se ten loitado moito para que non se instale unha estación de esquí, para que se saceta, para que non se estrague máis coas bolseiras, ou ata o Pourelo, que foi o lugar de ida, de inicio desas actividades do Grupo Ornitolóxico Galego e que reclamamos sin éxito que fora parque natural. O Canón do Sil, desde onde está feita esta foto, se quería instalar unha central hidroeléctrica reversible, estragando toda a paisaxe. Afortunadamente se conseguiu parar. Bueno, e aquí temos eses dous grandes obxectivos tamén a nivel de zonas unidas do interior, a Lagoa da Antela abaixo, unha mostra do que se asolaga no inverno que coincide sensiblemente coa superficie de augas permanentes en tempos da lagoa, e arriba o exemplo de Cospeito, que se deberá de ampliar a superficie de asolagamento. E, bueno, pois esa preocupación por calquera tipo de biodiversidade, por todos os componentes da biodiversidade, sexa dende a flora, ou sexa desde eses bosques maravillosos que aínda conservamos, malia que están ameazados polos lumes e por esa proliferación de plantacións de especies exóticas, ou eses árbores como este castiñeiro que se agarra aí as terras de Enciña Balastre que nos conseguimos proteger, pero que tamén está ameazado por eses lumes e por esas plantacións. E, bueno, a nosa actividade da sección de entomoloxía defendendo e estudiando a distribución destas especies para coñecer onde hai que actuar. Si, tamén pensando nos peixes, a ver se en alguna ocasión, ademais de no Xirimbao, conseguimos que haxa escalas salmoneiras para todas as especies en todos os encoros de Galicia, que supoñen unha barreira infranqueable para moitísimas especies. Claro, por suposto, desde a estroza, o lagarto arnau, todos os réptiles, as nosas especies de aves tan ameazadas como o pernileiro ou como a conícola, pernileiro como moitas especies de hábitats esteparios ou agrarios extremadamente ameazada en Galicia e no resto de España. Así como non, esa conservación de especies ás veces tan pouco visibles e pouco apreciadas como poden ser os morcegos e ata o noso cabalo, ata os nosos garranos, que son parte da nosa sinal de identidade, parte desa biodiversidade imprescindible para a conservación de especies tan senlleiras como o propio nome. Bueno, a mí sempre me gusta rematar con esta frase de que non hai maior erro de quen non fixo nada pensando que tan só podía facer un pouco,
calquera charla que dou, sempre digo, neste caso non é aplicable, fai un pouco parte da sociedade. É máis nada, porque podíades preguntar para que nos vayamos.